tataki de atún y filetes de atún con un toque marinado. Campos, todo el sabor del mar en tu mesa. Está quentiña, está moi boa. Buenísima, estupenda. Benvidos familia hoxe de Festa en Feste aquí no Concello de Valga, organizador por excelencia da Festa da Anguía e da Caña. Vamos a dar unha voltiña porque temos aquí unha ruta concurso, etapa Anguía e aparte un show cooking moito máis que caña, o sea, peixe e aguardiente. Que máis se pode pedir? Vamos a dar unha volta polo Concello de Valga.
Moi ben, estamos co alcalde do excelentísimo Concello de Valga, Bello Maneiro, que nos vai explicar un pouquiño a festa da anguía e da caña desta fin de semana. Ben, pois levamos non esta semana, sino durante todo o mes con actividades. Hai aí 3 chefs que están que fixeron, pois organizaron durante todo o mes distintas actividades e demostracións para todos os gustos, non? Foi unha demanda, un éxito tremendo xa, o ano pasado tamén. E, bueno, pois hoxe é, digamos, o día grande onde hai a degustación tanto da anguía como da caña do país nas 3 variedades, non? Que é branca, ervas e tostada. Tostadas, 3 variedades temos hoxe entonces no Concello de Valga. Efectivamente. Isto que o facemos de forma, digamos, artesanal, como se facía sempre, cas potas que son propiedade do Concello. Este edificio foi feito única e exclusivamente para isto e están aquí durante todo o ano. Bueno, xa sabemos como funciona isto con Facenda e Sanidade, están precintadas, estaban precintadas hasta o día de hoxe pola mañán e a partir de aí, pois, dous fillos de cañeiros antigos de sempre que colleron o relevo, pois son os que nos preparan unha en blanca e outra en ervas. Entonces isto, digamos, que non é nada de factoría, isto é todo artesanal, como ten que ser. Isto todo é produto do noso Concello, non? O bagazo que é do viño que se produce aquí no noso Concello, pois ven para aquí e de aquí pois sale esta caña tanto blanca como de ervas, son dúas, porque son dúas as potas que temos, non? Moi ben, pois moitas gracias. Entonces xa sabemos, xente, caña blanca, caña de ervas e caña tostada. En donde? Aquí, no Concello de Valga, na festa da anguía e da caña. Desde a Diputación, eu en calidade de presidente, que levo apenas 2 meses no cargo, pois tiven a ben a chegarme aquí hasta Valga para participar nesta 32 edición da Festa da Anguía e da Mostra da Caña do país, onde hoxe pois o alcalde, bueno, todas as autoridades que participan, representantes da Xunta e de outros concellos, pois tivemos unha degustación da caña recén saída destes 2 alambiques que hai aquí detrás nosa. Moi ben, entonces eu tamén tendrei que poñer parte e confirmar que a caña de Valga está ben. É artesanal e ten un paladar exquisito. Non só polo feito de estar na Festa da Caña debemos de decir que está moi boa, porque sería quedar ben, pero, mire, eu recomendo probala e verán que é dunha calidade exquisita. Eu, pois, é a segunda vez que participo, na anterior ocasión, pois, en calidade de delegado da Xunta, e a verdade é que é un produto moi bo. Nesto, pois, hai que darlle os parabéns a todos os artesanos que fan unha delicia que logo, pois, podemos degustar cando nos vimos en calquera época do ano aquí en Valga. Bueno, estabanme dicindo que probase, que che parece? Terei peito para aguantar? Sí. Vamos a ver. Pouco a pouco. Isto como é? Como o viño ou...? No, despaciño. Despaciño. Ah, que está bo. Abre os bronquios. Sí. Isto está ben para cando vai frío, Para cando vai frío. A mí xa me subiu polo menos 3 graus a temperatura. Aquí estamos unha vez máis para reivindicar o noso patrimonio histórico, o noso patrimonio etnográfico, cultural e sobre todo tamén lingüístico. Nada sería igual se non tivésemos unha lingua propia coa cal poder transmitir todo ese coñecemento procedente de outras xeracións que camiñaron detrás de nós. Pero o certo é que agora que acabo de chegar me dou de conta de unha cousa, que a veces é importante sair fora para darse de conta do que un ten dentro. Somos os herdeiros dun patrimonio que procede dos nosos antepasados, un patrimonio ligado á posteridade. Cando nos herdamos ese patrimonio histórico, ese patrimonio etnográfico, ese patrimonio cultural do que non sempre facemos gala, estamos herdando algo que, por si, pola súa propia natureza, estamos obrigados a deixar aos nosos fillos.
Por iso creo que é extremadamente importante que continuemos coas nosas tradicións, que sempre con ese enfoque de modernidade e de innovación para que puedan progresar e que non se perdan. Cando falábamos tamén da caña, parece ser sorprendente, ¿no? Cando dicimos, no, aquí a caña non só se bebe, que tamén se come. A multitude de produtos gastronómicos que se poden elaborar con ela trascenden os límites do imaginable. Realmente estamos aquí para facernos ver como un pobo, como unha identidade común e co orgullo de ser de donde somos. O programa do agosto gastronómico xirou en torno á elaboración de pratos feitos a base de anguía e caña do país. Foron diversos show cookings nos que os comensais puideron probar e ver en directo a súa preparación. Obradoiros de cociña nos que nenos e mozos foron os protagonistas, demostrando as súas artes culinarias, elaborando eles mesmos os pratos a base de anguía. Para Lois Tasende Gómez, coa obra Con caña e anguía, desfruta do seu día. Recordamos, Con caña e anguía, desfruta do seu día. Adrián Freirías Somoza. Freirías Somoza, ganador do primeiro premio Caña. Sí, a verdade é que, bueno,
sempre collendo enseñanzas que se facían daquelas épocas, nas aldeas e todo eso, e gracias aos nosos abuelos e todo eso, pois aquí estamos. A verdade é que non contaba con el, pero bueno, é unha alegría. Entonces, seguimos mantendo a receta, o método tradicional de Sí, facer a caña. sempre. Estás baixo secreto de sumario, pero é algo que non pode cambiar. E de feito, os previos me remito, que as cousas de verdad, como se facían antes, hoxe é moi difícil. As cousas feitas artesanales teñen outra huella. Sempre, sempre. Todo o que sea feito artesanalmente, con recetas ancestrales, todo eso nunca ten... É raro que non teña algún premio. Pois mira, premio para ti, primer Sí. premio, Sí. un honor a teu abuelo, Sí. toda unha vida O dedicada gran á logro é caña. de meu abuelo sempre. Pois aquí queda dito. Adrián, primeiro premio de Caña Brava aquí en Valga. Moitas gracias, Adrián. Gracias. A disfrutar do premio. Gracias. Moi ben, familia, despois de probar uns chupitos de orujo, despois de probar unhas tapiñas de anguía, vamos ir a publicidade para coller un pouquiño de aire. Recordade que se queredes que vayamos a gravar o vosso evento, só tendes que chamar por teléfono ao 986 71 0741 ou enviar un correo a defestaenfesta@canalriasbaixas.com. Eu quedo aquí disfrutando un pouquiño da música da banda aquí no Concello de Valga. Moitas gracias, familia. Organiza Concello de Valga. Moi ben, aquí estamos de volta, familia. Seguimos aquí no Concello de Valga na festa da anguía e da caña. Vamos a seguir disfrutando do día, vamos a ver que nos depara e a ver se disfrutamos un poquinho desta festa aquí no Concello de Valga, na festa da anguía e da caña. Moi ben, pois estamos cos protagonistas de hoxe, cos cociñeiros, aquí cos que están sendo os anfitrións da festa, verdad? Que estamos preparando? Pois estamos preparando 4 tapas de anguía. Anguía con curry, unha tosta de pan de millo con anguía barbacoa, anguía frita con 2 salsas picante e cítrica e un guacamango con anguía en escabeche cítrico. Non sei porque me dá que a barbacoa debe ser esta, non? Se me está entrando aquí polas fosas nasales, está me dicindo barbacoa, barbacoa, barbacoa. Claro. E que tal este ano? Moitas tapas? Sí, preparamos 800, que son as que se están preparando todos os anos, 200 máis ou menos de cada. 200 de cada, 800 tapas en total. Ese moita anguía que hubo que limpiar e cortar. Se moita xente que ven comer. Pero moita anguía tamén. Hola, boas noites, estamos aquí ca cirujana da anguía. Boas noites. Boas noites. Que tal, que estamos elaborando por aquí? Pois nada, estamos preparando a tosta que hai con base de pan de millo, un puré de pataca e agora poñemos a anguía con salsa barbacoa. Madre de Dios, isto é un suplicio para min, Pois Eu que quero imagínate baixar estar 2 preparando isto, cheirando isto, que ben que ule. A verdade que sí, enténdote, enténdote. Bueno, pois vou te deixar para non desconcentrarte. Moi ben. Moitas gracias.
Hola, ¿qué tal, señor? Vemos que temos as medidas collidas. Muy buenas. Que estamos preparando por aquí? Estamos preparando aquel de aquí. Sería daiquiri de frutos rojos, mojito e caipiriña. Aquí o que leva é a caña. Aí, isto leva caña. Leva caña blanca, caña tostada ou de ervas. Temos pedazos de papel. Plástico non está permitido. Bueno, pero temos vasos de papel. De papel, sí. Temos vasos de papel, temos reporteiro con sede, vámonos para o lado de fora. Como levamos hoxe a festa da caña aquí en Valga? Ben. Ben? Imos disfrutar dos cócteles, entonces. A ver todo. Hai que probalo. Claro. E a anguía tamén aprobamos? Sí, riquísimo tamén. E usted que me recomenda, anguía ou cóctel? Primeiro a anguía e despois o cóctel. O cóctel. Pois non sei se me poñas un cóctel de anguía. Hola, moi boas. Vemos que deixamos o plato impoluto. Sí, claro, está riquísima. A anguía estaba boa. Sí. E a caña da zona por aquí ao Cabaleiro? La caña es muy buena, Está buena. La recomiendo. Y el pimiento de padrón, que unos pica y otros no. Eso es verdad. E con la anguía pasa igual, unha pica e outra non? No, aquí está igual, aquí igualita. Sí. Vexo caras de disfrute. Bueno, vámonos deixar masticar tranquilo. Relájate, paladea ben a anguía. Está boa. E a caña? A caña sempre está boa. A caña sempre está boa, verdad? Está boa. Pois está boa, nunca a probara, pero está boa. E hoxe é a primeira vez que a proba? Sí, é a primeira vez. E seguro que repite? Pois sí, seguro que sí. Cantas tapas probamos? Bueno, este ano probei moitas, Sí? Sí, nunca probara tantas, pero este ano probei moitas. E se me hai que recomendar unha? Pois a do Bar Pontellón, fijo. Ya estamos facendo publicidade, te das cuenta? Pídea, xa verás. Pois pidoa. Acordar de min. Ramón, eu fagolle casa a muller, vou pedir unha tapa de anguía, a ver si cola. Aquí comendo anguila. Sí. E que tal? Intentando comela. De momento empezando. Ben. Desde unha pinta exquisita. Sí, está moi rica, sí, sabes. Non me pagas así co tenedor que me tientas. Queres un pouco? No. Tal, xa probamos a anguía? Moi ben, 2 tapas, sí. Ai, sí, xa probamos. Sí. E que tal? Moi rica. Eres de aquí de Valga? Sí, son de aquí de Valga. Entonces sodes repetidores na festa. Sí, todos os anos. Conocedes a anguía, a caña. Todo. Agora imos buscar a caña. Ai, agora ides pola caña. Imos por a caña. E despois a pola anguía. Non, anguía xa comemos. Seguro que me enamoré con los 5 sentidos. Me gusta todo lo que soy contigo. Apriétame y desnúdame hasta el corazón. Me enamoré de lo que hemos vivido. Yo quiero caminante repetido. Si mi destino con más nadie conmigo. ¡Aplausos para Yancy! ¡Sí, señor! Bueno, nosotros ya con la siguiente canción vamos a dar por finalizar. Como é o teu nombre? Carlos. Eres de Valga? Sí, señor. Experto facendo queimada? É a primeira vez, pero é un espectáculo, Pois agora vamos contrastar a información. Prova.
Hostia, está buenísima. Dicen un pecado, perdón. Está buenísima, ¿eh? Que están esperando por ela. Reparte que nos pegan. Que me estaba dando unha recomendación para tomar a queimada, pouquiño a pouco, verdad? Sí, pouquiño a pouco ten que ser. Pero é porque queima polo alcohol? No alcohol, bueno, está pouco reducido o alcohol. Ahora sí, despois de queimarse tuvo que reducir. Sí, claro. Ahora, que está ben, sí. Usted xa acatou, verdad? Eu xa probei, encantado. De 10. O cojonudo. E por aquí a señora... Teño os cacharros vacíos, non é que me bote nada. Anda. Dille que veñan para aquí a botala. Hai que chamar ao concejal que veña cunha serra. Ajo no demo. Las mejores festas de Valga. Aquí, a caña está especial. ¡Salud! La cumbia, eres tu cumbia, reggaetón, eres tú, con mucho sabor. Solo tú. Moi ben, familia, pois agora sí, agora chegou a hora da festa, agora a todos nos toca disfrutar desta verbena no Concello de Valga. Xa sabedes que se queredes que vayamos a gravar a vosa romería só tendes que chamar por teléfono o 986 71 07 41 ou enviar un correo a defestanfesta@canalriasbaixas.com. Aquí vos deixo, en Valga, con esta verbena espectacular e cunha queimada que está de 10. Tataki de atún y filetes de atún con un toque marinado. Campos, todo el sabor del mar en tu mesa.